de momento, aos compañeros non nos convence, non? Os rapaces que recién terminan, pois non nos convence. Esta é a situación que nos queda. E pouco máis podo dicir, porque esta é a realidade que temos no día a día. Quería dar as gracias á Asociación de Veciños por invitarnos, por invitarme. Tamén me pasa como a él, estou completamente sobrepasada polo auditorio, ¿no? Porque pensei que era unha cousa moito máis familiar. Resulta que, bueno, me alegro moito de que estedes tanta xente, pero en realidad pues, estou un poquinho sorprendida, ¿no? Entonces, eu, cando me falaron de isto, a verdad que intentaré ser tan breve como é, pero tendo un pouquinho a enrollar, entonces, si vedes que tal, me cortades. Cando me plantexaron isto, empecé a pensar como facer esta charla, como facervos ver a situación, tal, e podía buscar datos, pero claro, os datos, primeiro, eu nunca me quedo cos datos cando dan datos de pois un 120%, logo non me acordo se si eran 120, se si 140, canto se van. E segundo, que os datos tamén pois son moi variables, poden variar. Entón, a miña idea é facervos ver un pouco como están organizadas as urxencias, que todos sabedes como están organizadas as urxencias en este país, e cando, e que implicación teñen que a primaria e que consecuencias hai sobre os profesionais cando algo non funciona en alguna destas partes, pero tamén sobre todo para os pacientes, non? Como todos sabedes, o sistema de urxencias aquí basase en tres patas. A primeira son os PACs, os puntos de atención continuada, que son as urxencias que se encontran fora do hospital, están íntimamente ligadas aos centros de saúde. Bueno, pode haber un ou máis en cada concello. Os profesionais que están nos PAC son médicos de familia, enfermeiros, os que eran antiguamente os celadores, que agora son persoal de servicios xerais, non? Despois temos a rede a que eu pertenezo, que son as emerxencias extrahospitalarias, que son as ambulancias medicalizadas, que tamén levan médico, enfermeiro e técnicos sanitarios, non? As ambulancias avanzadas, despois hai as ambulancias básicas, que solamente levan técnicos e utilizan os médicos de primaria ou de PAC cando se precisan, non? Tamén somos médicos de familia, os que traballamos nas ambulancias. Despois, temos a gran urxencia do hospital, non? Que eu non estou en contra do hospital, inda que, cando fale, poda parecelo. Pero os médicos que están en urxencias do hospital tamén son médicos de familia. Ou sea, que tanto os médicos de primaria como os restos dos médicos de urxencias de todo o sistema vimos da mesma, do mesmo campo común, ¿no? Que é a medicina de familia. Entón, claro, que pasa? Durante moito tempo, efectivamente, a política que se fixo aquí, tamén en outras comunidades, pero aquí en concreto, foi, empezouse a non cubrir as ausencias da atención primaria. Os PACs parecía que estaban as ausencias, parecía que estaban un pouquinho ao marxe desto, non? Durante moitos anos, pois, os médicos de familia dos centros de saúde cada vez estaban máis sobrecargados, cada vez tiñan menos tempo para atender os pacientes e cada vez estaban como máis, máis inseguros como profesionais, porque non tes tempo para traballar, non tes as condicións para traballar ben e dedicarlle a unha atención de calidade aos teus pacientes, non? Pero claro, isto foi prolongándose no tempo, cada vez foi a máis,
E ao final, xa desde hai algún, polo menos desde hai un ano, pero seguramente máis, hai un ano creo que empezou a saltar máis a prensa e eso, empezou a faltar profesionales nos PACs. Entón, o que pasaba, xa varias veces, que de repente non hai ningún médico ese día non tarde. Recientemente, pois de repente, na área sanitaria de Pontevedra, eu creo que é a que ten máis problemas nos PACs, pero de repente, pois o PAC de Marín, o PAC de Bueu, o PAC de Pontevedra, o mesmo día, estaban sin médicos nos PACs. Imagino de vos o que supón para unha población que non teñen médico en horario de urxencias, non? Non hai ningún médico para atenderlo. Solo queda ali, no centro de saúde, hai enfermeiro e o antigo celado. Isto por un lado. Entón, como repercute que hai, eu creo que vou a deixar para despois o que as, os plantexamentos que están facendo de todo o que vas a falar ti de os médicos, como están integrando agora, como están intentando conseguir, vale? E vou a centrarme en como repercute todo isto. Xa vos decía, os profesionais están sobrecargados de traballo, están con pouco tempo para atender os pacientes, pouca ten unha enfermedade que lle ocorre un momento e se pon mal e quere ir ao médico, entón chama ao centro de saúde e o centro de saúde pois non ten cita hasta dentro de unha semana ou de días, ou depende da zona pois, e do profesional, pois ás veces son, o sea, son tempos de agarda moi, moi largos, non? Entón, claro, esa persoa que de repente se pon mal, pois que fai? Vai ao PAC. Resulta que o PAC chega ali, ese día hai médico, que suerte, pero claro, se toda a xente que ten que ir ao centro de saúde, que podería ir en días
próximos ten que ir ao PAC, o que pasa é que se enchen os PACs, os profesionais traballan en moitas peores condicións, en unhas condicións de moita máis presión, pero ademais os pacientes pois sufren esperas, moitas incomodidades, non? Eso si hai médico. Se non hai médico, pois, ala, todos ao hospital. Entonces, o problema do PAC traspásase ao hospital. As urxencias dos hospitales cheos, esperas totalmente inadecuadas nos servicios de urxencia. Bueno, pero a mí hai outra parte que me preocupa máis. E é os problemas dos crónicos. As urxencias dos crónicos. Vamos a poñernos nun caso de unha persoa que xa ten un problema respiratorio ou cardíaco ou o que sea. E de repente empeza a estar un pouquinho peor porque ele ten esa enfermedad e de vez en cando se descompensa. E cando se descompensa, chama ao médico de saúde, de familia ou pasase por o centro de saúde e poñen unha medicación, cambian un tratamiento, tal, e mellora, normalmente, vale? Pero claro, este señor ou esta señora chama ao centro de saúde e resulta que non lle dan cita para esta persoa, de principio, non vai a ir nin ao PAC, nin ao hospital. Porque está acostumbrado a que de vez en cando está algo peor. Entonces vai a esperar. E entonces, cando chama, é porque xa non pode máis. E iso é o que nos estamos atopando. O que nos estamos atopando é pacientes crónicos en situacións moito máis descompensadas, que despois é moi difícil, moito máis difícil sacalos adiante, exigen un esforzo de tratamiento, de tecnoloxía, de medios, de todo tipo. A maioría deles hai que ingresalos, hai que poñerles pois, aparatos que necesitarían si foran as cousas como sempre foron, digamos. Alguns, claro, que chegan ao hospital e hai que poñerlle pois, unha mascarilla con unha ventilación non invasiva ou aparatos especiales, pero a maioría non chegan a esa situación e agora están chegando máis. Entonces, eso utiliza, por unha parte, utiliza moitos máis recursos do sistema sanitario, pero ademais deso, hai outro problema, que esa persona que ten un... para que entendades, esta persoa, si esta é a saúde normal de unha persoa que está sana, esta persoa xa ten un nivel de malestar, de mala calidade de vida, pois un pouquinho máis abaixo, vale? Claro, se hai unha descompensación pequeniña e o remontamos, podemos volver a poñelo no nivel que estaba previamente, pero se hai unha caída moi brusca de esa situación e se descompensa moito, moitas veces o que vemos é que, a pesar de todos os esforzos, ese paciente non é capaz de volver ao seu momento previo. Queda xa un pouquiño peor para adiante, non? E iso repercute na calidade de vida dos pacientes e repercute na saúde da población. Entón, é un problema moi serio e non quería, bueno, para que entendades como todo está unido e interconectado e que ten repercusións para todos, non? Eu, desde logo, non son tan negativa. Eu creo que podemos facer cousas, que está difícil a cousa, pero que temos que ser positivos, exigir que se poñan solucións e, bueno, creo que hai que tirar para adiante porque o sistema de saúde é un ben tan valioso que temos aquí que non nos podemos imaginar. Se nos falta, pois non sei que pasará.
Y por último, solo quería decir que seguramente después hablaremos también de esto, pero no quería dejar de decir que para mí o problema máis grave de todo isto foi a creación das áreas das xerencias únicas. É unha cousa que non quero pasar por alto. Antes, tiñamos en cada área sanitaria había unha xerencia de hospital, unha xerencia de primaria, vale? Os xerentes de primaria xestionaban a primaria e os PACs, e a xerencia de hospital xestionaba o hospital, vale? De repente, hai uns anos, non sei exactamente, foi antes de que dimitira a Despois, non? Ano 14, si, non sei exactamente, crearon as xerencias únicas. Entonces, o xerente de hospital manda sobre todo. Claro, é moi diferente, porque a contratación non a pode facer, hai un subdirector de primaria, pero non pode facer a contratación, quen fai a contratación é o xerente. E iso foi acabando a atención, para meu forma de verlo, ¿no? Entón, bueno, isto é de principios, porque os quero contar. Despois, se hai preguntas, xa falaré. Unha das razóns para ter esperanza e para ver o futuro con un certo optimismo é que se organicen actos como este e que teñamos a resposta que está aquí dentro. Esa é unha das razóns fundamentais para poder ser optimista. Porque a verdade é que a situación da atención primaria como a situación da nosa sanidade pública, calquer observador, os profesionais o estamos dicindo, pero calquera de vos que vai a un centro de saúde, a un PAC, a ausencias do hospital, ou ten que ingresar no hospital, ou está nunha lista de espera, ve que se está deteriorando nos últimos anos. É dicir, ese deterioro é evidente. E claro, a pandemia non fixo máis que agudizar esta situación. A pandemia desmontou do pouco que quedaba organizado porque obligou a reorganizar o conxunto do sistema. En atención primaria durante a pandemia, os que estábamos nos centros de saúde, que moita xente percibía que estaban pechados e que non se estaba facendo nada dentro, estuveron facendo un traballo de seguimento, de diagnóstico, de facer partes, informes, de facer o control do día a día dos miles de persoas COVID positivos que estaban nos seus domicilios, e que era moi importante ese seguimento porque había que detectar precozmente canto máis rápido mellor os que se poñían peor, porque esos eran os que tiñan que ir ao hospital e había que estar moi atentos para que foran ao hospital cando era necesario e non máis tarde e non tuveran que ingresar nas UCIs e pasaran cousas como as que pasaron. Entón ese traballo que había que facer a maiores nos centros de saúde se fixo sin os recursos necesarios porque non se incrementaron para nada e co esforzo dos profesionais por intentar manter o seguimento dos crónicos, dos pacientes crónicos que tiñan que vir polo centro, como comentaban agora, e que non puderon vir en moitos casos e que esa falta de seguimento está tendo agora as consecuencias. Estamos agora vendo as consecuencias desa falta de seguimento en atención primaria. Pero claro, esta é a realidade. Esos profesionais sobrecargados, casañas administrativas que non tiñan nin capacidade de recibir as chamadas das persoas que tiñan que chamar, ese salto que se deu a facer as consultas por teléfono, que en parte era necesario para que as persoas non viñeran ao centro e non transmitir a COVID, pero ese non podía ser o único mecanismo para acceder aos centros de saúde. E non seguimos defendendo que a tecnoloxía está moi ben, que as teleconsultas está moi ben, pero a servicio das necesidades do paciente, e tendo sempre como alternativa a presencia dos profesionais e a consulta personal e a accesibilidade personal
non pode ser de outra maneira. Pero o problema é que isto que pasou ca pandemia pasou xa nunha situación complicada. En atención primaria ca pandemia sobía sobremollada. A situación que comentaba Juan agora da dimisión dos xefes de servicio da área sanitaria de Vigo foi porque a situación xa era desesperada, porque xa levábamos anos reclamando medidas e diante desa falta de medidas, especialmente na área de Vigo, se tomou esa decisión polos compañeros que eran xefes de servicio para intentar dar un golpe na mesa e solucionar os problemas. Pero aí non se solucionaron e que a pandemia todavía empeoraron. Pero o problema é que os que sí podían facer cosas para solucionarlos, os que sí podían cubrirnos desa chuvia que estaba caendo, o que fixeron foi abrir máis buratos para que a agua entrara por todas partes, porque non tomaron as medidas necesarias para darnos os recursos para poder atender a poboación. E moitas veces incluso nos puseron en evidencia como se os profesionais de atención primaria fóramos os culpables do que estaba pasando, como se os profesionais de atención primaria non quixéramos ver os pacientes. E nos enfrentaron, en moitos casos, ca poboación. E se rompeu, en moitos casos tamén, ese vínculo que sí que existe entre os pacientes e os seus centros de saúde, os pacientes e a súa enfermeira de referencia, os pacientes e o seu médico de familia. Ese vínculo que é necesario para ter unha atención primaria de calidade. Por iso é tan importante ter continuidade nos postos de traballo. Por iso é tan importante ter postos de traballo con profesionais suficientes para ter tempo para ver a esos pacientes. Pero o problema é que todo iso non se fixo. Pero a boa noticia é que, diante desta situación, a boa noticia é que é posible revertir esta situación. É posible esa atención primaria que queremos. E é posible porque hai cousas que xa sabemos que non hai que darlle moitas voltas. Hai cousas que sabemos que non queremos da atención primaria. Hai cousas que sabemos claramente que non queremos, que queremos que hai que desbotar. Hai cousas que nos estuveron presionando os profesionais durante este tempo. Toda esa burocracia inútil que facemos nas consultas, esas teleconsultas que se implantaron especialmente na área de Vigo como barreira de acceso ao hospital, máis que como mecanismo para acceder ou para compartir información. Porque sabedes, seguro que moitas e moitos os sabedes, na área sanitaria de Vigo se implantou un sistema en que os profesionais dos centros de saúde, os médicos de familia ou os pediatras, cando queríamos mandar a un paciente ao hospital, tiñamos que facer antes un trámite a través do ordenador, unha teleconsulta. E os outros recibían a teleconsulta e decidían se o vían, en que condicións ou cando, ou nos contestaban con que fixéramos unha cousa ou outra. Facendo máis que un mecanismo de apoio e de axuda á comunicación, que é o que teñen que ser as novas tecnoloxías, se convertiu nunha verdadeira barreira de acceso para acceder aos especialistas do hospital. E iso foi un serio problema contra o que nos rebelamos, por certo, na área sanitaria de Vigo. Pero que tampouco queremos é a situación constante de falta de profesionais. E claro, e nos din, e acaba quedándose o discurso de que, claro, non hai médicos, non hai pediatras. E claro, se non hai pediatras, non hai médicos, teremos que resignarnos a que haxa miles, en este momento, de nenas e de nenos que non teñen un pediatra de referencia. Que haxa miles de adultos que non teñen un médico de familia de referencia, porque o cupo que lle corresponde non ten un profesional a cargo. E cada vez o ven un médico ou unha médica distinta. Pero claro, non nos podemos resignar a isto, que temos que preguntarnos por que non hai pediatras que queiran traballar en primaria, porque como escoitades, sí que se forman pediatras. O problema é que non queren traballar en primaria. Por que non hai médicos de familia para traballar en primaria? Pois non hai médicos de familia para traballar en primaria basicamente porque os estudiantes de medicina que no sexto ano da súa carreira rotan polos centros de saúde ven como se traballan nos centros de saúde, ven o que pasa nos centros de saúde, ven que estamos prácticamente nun campo de batalla con asentas de 40 ou de 50 pacientes e que desa maneira eles que se están formando ven que non poden desenvolver o seu perfil profesional, que ese non é o futuro profesional que queren para a profesión que están estudiando. E por eso, cando elixen unha especialidade, non elixen as especialidades que teñen que ver con atención primaria, elixen calquera outra. Por eso non hai médicos de familia,
porque as condicións de traballo se foron deteriorando tanto nos centros de saúde que non queren traballar en atención primaria. E isto é así desde hai anos, e levamos anos denunciando esta situación. E se dá esta situación nun momento especialmente grave, nun momento onde moitas e moitos dos que traballamos en atención primaria xa temos unha certa edade, e non moito máis alá de 5 anos vai haber moitísimas jubilacións que necesitamos recambio. E non só necesitamos recambio, necesitamos máis que recambio. Porque a expectativa que tedes hoxe como pacientes do que pasa nun centro de saúde non é a mesma que había aí 10 ou 15 anos. Agora, agardades que o vosso profesional que se senta con vos nunha consulta de enfermería, de medicina ou de pediatría, se senta a escoitar os vosos problemas e teña os recursos necesarios para resolvelos. Porque iso é posible facelo. Iso é o que se agarda que fagamos en atención primaria. E iso é o que últimamente non podemos facer. E iso ven os estudiantes de medicina e por iso non hai médicos de familia. Porque incluso din, hai que aumentar as plazas de formación, mir, pero si sacas que hai, quedan baleiras, están quedando sin cubrir plazas de formación. A solución é millorar as condicións de traballo, dotar os centros de saúde dos recursos necesarios, pouco a pouco, exacto, vamos a ter que facelo progresivamente, pero os recursos necesarios para poder atender con dignidade os pacientes. Entón, sí que sabemos que hai que facer e sabemos o que non queremos que se siga facendo, como as sendas de consulta ilimitadas e que nunca sabemos como vamos a acabar o día, a falta de sustitucións, a falta de criterios no traballo nos centros de saúde, porque non temos interlocutores ca xerencia, con esa non xerencia que comentaba a compañeira, efectivamente, non temos xerencia de atención primaria, dependemos dunha xerencia hospitalaria e xa sabedes o grandes que son os hospitais e como se comen todos os recursos, porque ademais se optou por privatizar unha parte moi importante do noso sistema sanitario e temos que pagar os custes da privatización. E aquí na área sanitaria de Vigo, cando decimos isto, non son ideas abstractas. Aquí sabedes que temos que pagar un concerto con Povisa porque non temos recursos para atender a 135.000 persoas da nosa área sanitaria e temos que pagar de un concerto a unha empresa privada que se eleva esos cartos que serían para financiar a sanidade pública, se eleva esos cartos en forma de beneficios. E se elevan cartos, porque si vedes as noticias, veredes que Povisa non fai máis que cambiar de donos e que cada vez hai máis empresas privadas e fondos de pensións que queren entrar en ese negocio porque efectivamente é o seu negocio, teñen a poboación cautiva e teñen cartos asegurados. E tamén pagar os costes da privatización do Álvaro Cunqueiro, que é un hospital que se fixo con colaboración público-privada, nin eles, pero en realidad o que é unha empresa privada que é propietaria do hospital e que cobra todos os meses moitos cartos, cartos que tenían que gastarse na sanidade pública, os leva esa empresa en forma de beneficios tamén. Polo tanto, o problema de que haxa unha xerencia do hospital vai máis alá de que o xerente é xa unha persona do hospital e que non coñeza a realidade de primaria. Vai máis alá, vai en que decide gastar os cartos en financiar esa privatización. Vai en que decide gastar os cartos en o que dá máis beneficios ás empresas privadas. Gastamos cartos en alta tecnoloxía e é bo que haxa alta tecnoloxía. Pero hai que priorizar, porque moitas veces se incide no uso da alta tecnoloxía para ter máis beneficios esas empresas en lugar de gastar os cartos en atención primaria, en prevención e en promoción da saúde. Porque se gastáramos os cartos en prevención e en promoción da saúde, estaríamos investindo en saúde. Cando gastamos en alta tecnoloxía, estamos investindo en enfermedade. E nos apostamos por investir en saúde. O investimento en atención primaria é un investimento en saúde. Polo tanto, temos claro o que non queremos, pero tamén temos claro o que queremos. E iso sí que o sabemos. E iso sí que é posible conseguilo. Queremos incrementar as prazas dos profesionais. Queremos dotar a atención primaria dos colectivos profesionais que podan garantir unha asistencia integral. Sabemos que hai que contratar médicos de familia, pediatras, enfermeiros, que hai que contratar personal para as áreas administrativas, porque é imposible o traballo que están facendo. Son un elemento fundamental a día de hoxe o personal das áreas administrativas, porque son o soporte da tarxeta sanitaria e de todos os datos que nos dan acceso ao sistema. Sin eles non teníamos llanos.
e eles teñen que manter esos datos o día, teñen que facer o traballo de dar as citas, teñen que facer o traballo de ordenar as asendas dos profesionais. Necesitamos máis profesionais das áreas administrativas e necesitamos que esos profesionais teñan un espazo onde podan atender tamén con dignidade e tamén con confidencialidade as persoas que se achegan a pedir unha cita. Como van a contar que problema teñen cando teñen as veciñas e os veciños detrás escoitando o que pasa? Non é nada fácil, non é nada doado e ademais non é nada digno. E nos queremos que a atención primaria sexa ese espacio digno con esas áreas administrativas, con persoal e con estrutura que permita tratar con dignidade. Pero tamén queremos máis, queremos outros profesionais que hai que sumar e que incorporar. Por exemplo, no ano 2008 incorporamos fisioterapeutas en atención primaria, pero non chegan, non chegan, o sea, non se crearon máis desde entón. Que traballo farían uns fisioterapeutas en número suficiente de importante para tratar determinadas patologías que sabemos que non vamos a curar, pero sí que podemos mellorar a súa calidade de vida e, sobre todo, podemos evitar dar máis antiinflamatorios que temos que asociar con outros medicamentos para que non fagan daño, pero acaban descompensándonos a tensión e estropeándonos o estómago. Que non sería unha inversión en saúde ter máis fisioterapeutas? Pero da saúde mental, os problemas que temos hoxe de saúde mental despois da pandemia e que van a ir a máis, especialmente preocupante na xente máis nova, non se podría solucionar mellor se tuviéramos psicólogos clínicos, especialistas en psicoloxía clínica, máis accesibles desde a atención primaria? Non sería un investimento tamén en saúde? Non sería mellor facer eso que o que está pasando agora, que somos o país do mundo que toma máis psicofármacos, con todos os efectos que eso ten para a calidade de vida das persoas e para o futuro desas persoas que acaban sendo dependentes de psicofármacos? Non sería mellor investir en psicólogos clínicos? Por lo tanto, sí que sabemos o que hai que facer, sí que o temos claro, sí que queremos que haxa esa atención primaria que teña os recursos necesarios para tratar con calidade as persoas que acuden a nosa atención primaria, que confían en nós. E temos que recuperar como profesionais tamén esa confianza. Porque desde atención primaria, e vou a decir isto porque se di moitas veces, non queremos ser a porta de entrada do sistema. Non somos a porta de entrada do sistema. Desde atención primaria somos o centro do sistema. Somos o centro, porque estamos no centro da atención, do seguimento e da continuidade dos pacientes. Os pacientes terán que ir a atención hospitalaria alguna vez, pero acaban volvendo a atención primaria donde hai que facer a garantía da continuidade dos cuidados dos pacientes. Unha compañera médica de Santiago, cando lle contei isto de que queremos ser o centro, me decía que temos que ser a sala de estar do sistema sanitario público. Temos que ser unha sala de estar confortable, donde os pacientes que entren se sentan acollidos e donde os profesionais que estamos podamos ser os anfitrións e tratar con dignidade e con respeto a esos pacientes. Queremos ser esa sala de estar do sistema sanitario, donde os pacientes cando entran se sentan acollidos. Se necesitan outro recurso, non os podemos dirixir ese outro recurso, pero sabemos que van a volver a esa sala de estar que é a atención primaria. E iso é posible. Eso é posible facelo. É posible. Non é máis caro, é máis barato, porque estou falando de investir en saúde, de investir en atención primaria, non en gastar en outras cousas, sino en investir. Si conseguimos que se gasten os cartos que hai que gastar na sanidade pública na porcentaxe necesaria para financiar a atención primaria, teríamos unha sanidade pública de máis calidade con unha atención primaria mellor dotada. Mirade, os organismos internacionais din que no total que se gasta en sanidade pública o 25% habería que gastarlo en atención primaria. En esta área sanitaria non chegamos ao 12%. Por lo tanto, é posible se os que deciden o gasto decidieran gastar en atención primaria, decidieran gastar máis en sanidade pública e que esos cartos que se gastan en sanidade pública non se foran a financiar os custos da privatización, sino que viñeran a investirse en atención primaria, a investirse en actividades preventivas, na promoción da saúde, no traballo ca comunidade, que son os aspectos que só se poden facer desde os centros de saúde, pero que desgraciadamente non estamos facendo porque non temos os recursos necesarios. Pois se facemos todo eso, se decidimos entre todas e todos
que vamos a presionar para que eso se faga así, para que os que deciden o gasto o decida a favor da nosa sanidade pública, é posible facelo. Porque hubo anos que se nos dixo que vivíamos por riba das nosas posibilidades en sanidade pública, que estábamos gastando moito en sanidade pública, e non é certo. Gastamos menos en sanidade pública que a media da Unión Europea, bastante menos, e temos millores resultados en saúde, que empeorarán agora con esta crise, que empeorarán agora a falta de seguimento dos enfermos crónicos, que empeorarán agora a falta de profesionais que atendan as nosas nenos e nenas con calidade, porque temos dos millores indicadores de saúde do mundo gastando menos en sanidade pública. Por lo tanto, é posible ter esa sanidade pública de calidade si somos capaces de movilizarnos, si somos capaces de reclamarlo, si somos capaces de defenderlo. E é evidente, hoxe aquí, que aquí hai moita xente que veu escoitar isto porque está convencida que sí que é posible. E é posible si todas e todos nos juntamos e nos movilizamos. Por iso é tan importante trasladarle a maioría da poboación que esa sanidade pública que queremos, esa nosa sanidade pública, non a sanidade pública mercantilizada, non a sanidade pública para darlle cartos ás empresas privadas amigas, non esa sanidade pública que o que se centra en a enfermedade, porque a enfermedade é un negocio. Nos defendemos esa outra sanidade que a nosa sanidade pública. E por eso temos que movilizarnos para defenderla, porque sí que é posible. Con esa idea naceu hai anos a plataforma SOS Sanidade Pública. Hai moitos anos, eu comentaba antes os compañeros, en Vigo había unha plataforma que leva máis de 30 anos que defendía milloras para a área sanitaria de Vigo. No 2008, no 2009 empezamos a ver que os problemas da sanidade pública xa non eran só problemas locais, que había problemas que iban máis ao lado local, e nos juntamos coas plataformas de Coruña, do Barco, de Monforte, da Mariña, do Salnés, de Pontevedra. Nos juntamos todas esas plataformas e fixemos unha plataforma de plataformas, que é a plataforma SOS Sanidade Pública, que é unha alianza entre a cidadanía, porque ali está o movimento veciñal, está asociacións de enfermos e de familiares, están os partidos políticos que decidiron apoiala, están sindicatos, están colectivos profesionais, é dicir, é unha alianza entre profesionais e cidadanía para defender a sanidade pública. E desde entón levamos facendo cousas, e unha delas, das máis importantes, é explicar que sí que é posible ter esa sanidade pública que queremos. E para reforzarlo máis ainda, probablemente os coitarades desde a súa sanidade pública, recollimos sinaturas para apoiar unha iniciativa legislativa popular no Parlamento. Presentamos unha lei no Parlamento que recolle estas reivindicacións de máis profesionais, máis calidade, máis accesibilidade para a atención primaria e máis orzamento para a atención primaria. Presentamos máis de 50.000 sinaturas no Parlamento e estamos á espera de que nos den a data para defender esa iniciativa legislativa popular e ver que fai, en este caso, o Partido Popular, que ten a maioría no Parlamento, para ver se aproban ou non aproban esta lei. Pero esta lei vai na línea de defender o que temos aquí. Pero para que o aproben ou non, teñen que sentir a presión social. Teñen que sentir que hai un movimento na cidadanía que apoia esas medidas. E ese movimento está aí. Hai non moito tempo tivemos unha manifestación en Compostela que desbordou completamente as expectativas e non entraba xente na Plaza do Obradoiro. Esa movilización en apoio da nosa sanidade pública é o que nos dá esperanza, é o que nos reforza para seguir traballando e é o que nos permite decir que sí, que vamos a ter esa sanidade pública que merecemos. Gracias. Na sanidade pública, tamén creo que existe no multiusos. Antes tiñamos un micro inalámbrico e agora se acabou. Unha evidente. Entón, para mí, ademais de que foi un placer escoitar
a estos profesionales falar tamén e explicarnos tamén o tema, además de vervos a todos a cara. Foi un placer tamén convocar unha hora antes desta convocatoria a todos os colectivos sociais de Chapela, non? E os convocamos coa finalidade de animalos a apoiar outra iniciativa que tivemos. Esta iniciativa de facer a charla de hoxe parte de uns veciños e veciñas que sabimos de reivindicar xunto con súa sanidade, de pedir firmas para a INP, sabimos de organizar unha manifestación en Redondela e, bueno, pues polas eivas que había no Centro de Saúde de Redondela, que son as mesmas eivas que hai no Centro de Saúde de Chapela e que son, ao final, as mesmas eivas que hai en todos os centros de saúde, como ven, nos acaban de explicar, non? Pero, bueno, collendo este fío e collendo o fío que decía antes Manolo, non? Efectivamente, nos a Asamblea de Veciños, xunto con súa sanidade, a conclusión que chegamos é que hai que movilizarse e que as cousas se mudan, ou polo menos se empezan a mudar nas rúas, non? Pisando a rúa. Non hai outra forma. E en ese sentido, é un placer comunicarvos que, eso, unha horinha antes estuvemos reunidos con todo o tecido social de Chapela e todos os convocantes, todos os convocados acudiron e van a apoiar a movilización que temos convocada para o próximo xoves ás 8 da tarde dende o Alto da Encarnación hasta a Alameda Rosalía de Castro. E me parece que ha caído, antes de darvos a palabra, decir que quemes estábamos, Modepen, a Federación de AMPAs, a Asociación de Veciños de Chapela, as AMPAs de Iglesia, a Asociación de Veciños de Trasmañón, a Asociación Deportiva Cultural de Rande, a Asociación de Montes, a Asociación AP9, Balonmán, Perete Rock, Fútbol, AMPA de Laredo, Remo e a Asociación Cultural e Social de Chapela. E seguramente aún se van a sumar máis de xente que hoxe a mellor non pudo ir. Para mí isto é unha boa noticia que esta cosa que efectivamente nos afecta a todos, pero que todos nos demos conta que indo da má somos máis fortes, vamos a facer moita máis forza e é emotivo e necesario. Entonces ahora, sin máis, vos vou a dar a palabra, pero tedes que falar, non sei, la daremos silencio. Ah, e temos aí un micro, además, vale, sí que temos. Vale, pois nada, o que... Cando queiras, Guillermo. Todos cando están aquí e outros que non están, outros e outras que non están. A sanidade pública queren acabar con ela. Así de claro e así de rotundo. E quenes queren acabar con ela? As multinacionales, a banca, a compañía de seguros. Porque é un gran negocio. E como ser negocios por aí en outro lado xa non lleva moi ben, inda llevar. Pero este é un negocio seguro, unha rentabilidade segura. E iso que supón, para justificar a privatización, hai que deteriorar a sanidade pública.
debe haber menos médicos, debe haber menos enfermeras, debe haber incluso menos guardias jurados. De todo cuanto compón o arrope do funcionamento dun centro de saúde ou dun hospital, todo iso hai que deixalo deteriorar pouco a pouco. Entón, por cansancio, por agotamento, e a xente que ten certo nivel de ingresos, se fai un seguro privado. E iso é negocio directo xa para os que queren cargarse a sanidade pública. Pero é unha bomba de reloxería contra un dereito da clase traballadora, porque a sanidade pública inventou-na a clase traballadora. Isto hai que sabelo, desde o ano 1871. É a clase traballadora que a financia, que a paga. E nada máis. Todo isto... Significo moito dicir o tal. Salgo un pouco así, que llevamos a facer. Isto, como señalei a vos, temos culpables e uns colaboradores. Colaboradores que, estando en cargo de responsabilidade, deixan pasar e algúns sacan ganancia de iso tamén. Non me vou meter máis nisso. Pero a solución disto está na nós, en cada un de nós. Os que están a facer mal contra nós, xa saben e saben por que o fan. A maneira de defenderos, xa se dixo, fai momentos de aquí, ou é a sociedade de abaixo, ou isto non se defende. E iso se chama mobilización social, respetuosa, pacífica, pero mobilización. Están, de alguna maneira, os pensionistas, o movimento pensionista, levando esa batalla. Durante anos, e facéndose e aguantando mecha, e cada lunes, ali nas plazas e rúas, para facerse presente e dicir, non esquecemos os nosos dereitos, estamos dispostos a seguirnos defendendo. Pois aquí, compañeros e compañeiras, máis ou menos tres cuartos do mismo. Porque a clase traballadora nunca se nos regalou nada. Cada dereito, por pequeno que fora, tuvémoslo que arrancar con mobilización. Custou moito sufrimento, custou despidos, custou cárceles, custou deportacións. Non hai máis que ver brevemente a historia da clase traballadora. E en estas estamos. Esta batalla pode ser ganar se a sociedade non nos quedamos quietos e esperando que alguén vai vir a arreglar. Porque ninguén nos vai vir a arreglar. Se o veñen a arreglar outros, será para facelo en contra nosa. Por eso é importante, non vos dou máis a data, animo-vos e pido-vos de que na manifestación dos próximos xoves estemos aquí todos presentes e todos, cada un de vos, cuidades traer tamén con vos. É importantísimo. Esta batalla se gana con mobilización. Non levaremos chegarmos a amarillos, de momento, pero a mellor tamén hasta aí se pode chegar. Que iso non fai mal levar un chaleco. É un símbolo da loita pola xustiza, pola verdade e polo dereito á vida digna. Gracias. Espera o mellor, pero prepárate polo peor. Entón, bueno, está todo moi ben, todo o que se di aquí, o que dixo Manolo, o que dixo este señor, que escoitei con moito respeto e moita atención. Pero a realidade das cousas é a que é. E a dinámica que vai vindo é a que é. Bueno, eu pola miña forma de ser, só así. Hai un filósofo do século, de hai dous séculos, que era Schopenhauer, que era así, eu penso como é, non? Dicir, todo ten unha dinámica peor, pero neses procesos que vai a peor sempre hai unha oportunidade mellor. E esa é. Ora, con respecto á pregunta que me faz, por non escar,
que creo que vai pasar? Bueno, a ver, non ascendemos. Isto é unha cousa, unha evidencia de un problema que supera un pouco todo o que estamos a falar aquí. O futuro como país está moi comprometido. Eu cando cheguei aquí, aí xa dá casi 17 anos, que xa pronto, eu tiña un cupo de 1.200 e pico nenos. Ahora escasamente teño 900. Aí unha pérdida importante nese proceso, non? Ben, é certo que houve 3 ou 4 crisis ao longo deste tempo que deterioraron moito. Que pode ocurrir cando eu me xubile? Pois, bueno, se a dinámica non é, hai unha tendencia a concentración dos profesionais, sobre todo dos pediatras. Entón, seguramente concentrarán pediatras en centros de cabeza. E pasaremos unha atención pediátrica non de atención primaria, como lle chamo, sería unha atención secundaria ou pre-hospitalaria, que é o que se dá, non? É o que vamos, a unha atención pre-hospitalaria, non? E todo isto enlazo co plantexamento inicial de que o problema fundamental, como ven despois apuntou Manolo, é que a atención primaria é considerada como a porta de entrada do sistema, cando non debe de ser así, ou un intento, un pouco para, non me deixaré desmentir, para calmar as reivindicacións que se iniciaron en Vigo, que foi o famoso plan vertebrador, que foi un negocio para algún consellero, ex-consellero de alguna nacionalidade histórica que non vamos a entrar en detalles, pero que quedou en nada, non? Entón, bueno, iso parecía ser que iba a ser a solución, e foi papel. Entón, hai unha tendencia a concentrar recursos pola vía dos feitos, porque, bueno, se non temos xente, vamos a concentrarnos e que se desplaza a población. Pois é probable que cando eu xubile, pois, unha que, ao mellor, pois o cupo vai indo a menos, e dirán, pois un cupo tan pequeno ou tan tal, pois teremos que concentrar, pois seguramente na cabeceira do servicio, que será redonda. Pero iso está pasando, probablemente vai a pasar en Vigo, non? Porque se está a falar ahora do famoso centro de Valencia, onde estaban os antigos xuzgados, pois seguramente vai a haber ali unha agrupación de pediatras, probablemente de pediatras de diferentes centros de saúde, para que, cando algún falta, ou cando algún se vai de vacacións, ou cando algún está enfermo, pois seamos outros. E aí é onde se perde verdadeiramente a continuidade existencial dos centros. Porque o valor que ten a atención primaria, claramente, como que un que ven estes leches, é que é a eficiencia. É dicir, eu conocer o paciente é todo moito máis fácil. Evito moitos problemas porque o conozco e teño unha visión de toda a película. Non vexo unha escena en un momento dado, senón vexo a película desde que empezou. Esa é a ventaxa que aporta a atención primaria, que non aporta a atención hospitalaria. E esta é a eficiencia do sistema de atención primaria. Somos moi eficientes, como moi ben dixo Manolo, con moi poucos cartos resolvemos moitos problemas. Que se está a facer? Claro, como ben acaba de apuntar este señor, moi ben, claro, o negocio está no outro, e que tamén o anunciou Manolo. O negocio non está na prevención e na atención primaria. O negocio está en outra cousa. Claro, sempre o negocio que prima nesta... Non me quero entrar en políticas en esas. A realidade, efectivamente, é a que é. E as tendencias son as que son. Pero non é o mesmo. Se non facemos nada, así facemos algo. Claro. Entón, que se sustituya cando se subile ou non, tamén depende da presión social. Porque os que deciden tamén teñen detrás esa presión, teñen que sentila. Será máis fácil que cubran a plaza de pediatría de aquí se hai un movimento social importante. Temos un exemplo. Hai en CE, os deixaron sin pediatras, un tempo unha plataforma que ali se movilizou con moita forza, que defendían pediatras e matronas, e conseguiron que ahora teñan ali unha mellor cobertura da pediatría. Por lo tanto, ainda que a realidade que describe é así, se damos a batalla, será máis difícil que nos deixen aquí sin pediatría, claro. Pois, eso precisamente era o que eu quería decir, non? Que todos recordamos o que pasou, por exemplo, no Hospital de Verín, que querían quitar partos, non? Os partos de esa zona, que é unha zona que queda bastante lexos do hospital de Ourense, e que, ademais,
colle unha zona que vai máis alá, porque chega hasta a Rubiña e... Perdón, non era en realidad que quixera quitar. Bueno, querían sacar atención pediátrica. Pediátrica, e os partos que saliran ben, xa salían ben, e os que saliran mal, o pediatra ou que estuvera por ali, levar o neno a Ourense rapidamente. Ou que fora unha hospitalizada, atender o parto por o camino, non? Pero, bueno, vamos a ver. Pero hai máis casos deste tipo, porque eu que vivo na zona da Ribeira, no hospital de Barbanza houve un momento coa diálisis, querían quitar a diálisis, imaginade vos os pacientes que están dializándose, que teñen que ir 3 días a semana a facer a diálisis, e querían a levar para Santiago. Entón, unha oposición social importantísima, dirixida tamén pola Plataforma da Sanidade Pública da Barbanza, e se conseguiu revertir eso, non se levou a diálisis dali e seguiuse facendo, síguese hoxe en día facendo a diálisis no hospital de Barbanza, que claro, non é o mismo ir a 10 minutos da tua casa que ter que desplazarte a Santiago, non? Entonces, bueno, hai casos en que a presión social pois é o único que se pode facer para conseguir que as cousas vayan de outra forma, non? Os optimistas saltamos rápido. Sí, sí, que os optimistas vos chegamos. Non son un optimista ni un pesimista. Eu son unha médico jubilada, vale, que traballei moitos anos no Sergas, en Vigo son pediatra compañeira. Hai unha cousa ben clariña. Un é o tema, efectivamente, que se está a parar aquí, da presión e da presión. Cantos anos levamos coa presión a tope? Incluído o feito que comentou de que os jefes de servicio se foran, traballamos entre todos os profesionais. Fixemos moitísimas cousas para mencionar. Que ocorre? Que hai unha cousa que encerra. Eu non sei se alguén non quere falar de política, a mí dá igual. Hai unha cousa que teño moi clariña. Con estes non vamos a ningún. Dándolle voz á súa sanidade pública no pleno do Concello de Redondela
que o Partido Popular sistemáticamente votou en contra. E non é só que votara en contra, porque é o mesmo Partido Popular en Compostela que en Redondela, sino que chegou a descalificar a reclamación de Xosa Unidade Pública como panfleto e aos líderes de Xosa Unidade Pública como agitadores e mentireiros. E iso é o que fai o Partido Popular en todos lados porque ten unha folla de ruta por que facer coa sanidade pública. Non sei se nos acabamos de enterar aquí que hai convocado esta manifestación o seu esquema, o Bloque Nacionalista Galego se vai a sumar, e aparte de presentar estas mocións, tamén realizamos varias concentracións hai un par de anos no centro de saúde de Redondela e de Chambela, coincide que vai a haber un pleno sobre esquema e a nosa iniciativa é nun xunta de dos técnicos, pois que se cambie o pleno ou vez de día ou de hora para poder asistir a esta manifestación. Por tanto, contade con nosa voz. Xa non digamos nada da xenética. Bueno, algunhas das cousas de todo iso veñen condicionadas por motivos históricos, non? É dicir, Santiago pues, estuvo sempre, probablemente, non? O grupo de oncoloxía pediátrica máis potente, igual que que na Coruña pues, foi un grupo de cardioloxía, pero algunhas decisións tamén son de carácter político, non? É dicir, iso tamén é algo, non? Porque eu recordo, momento a modo de anécdota, eu era residente hai moitos anos, cando Franco era cabo primeiro, pois, cando se decideu concentrar a cardioloxía pediátrica na Coruña, non? Que houve un debate aí con Santiago. Era cando había un cardiólogo pediátrico en Santiago, na Coruña non había, e despois creouse, trouxeronse cardiólogos de adultos para potenciar a cardioloxía pediátrica na Coruña. O movimento iso, bueno,
Eu teño unha hipótesis, non? Os grupos, os poderes fácticos da Coruña, pois sempre traballan un pouquinho. A ver, aí hai unha... Estou falando de marcha. O miedo non debía de falar isto, pero bueno, a ver, hai un... A mina, o que eu penso é o seguinte. Na Coruña todo se consigue, e iso non son coruñes, Na Coruña todo se consigue pola vía do que é, non? E así hai máis poderes, hai máis conexións na Coruña, que digo, que siguen estando aí, non? Da que a capitalidade foi para Santiago. En Vigo todo se consegue de outra maneira, saindo a rúa. E iso é que está ocurrindo. Pois en esa balanza está adiante. Pasa o que pase. E para que non pase que salga a rúa, non? Alguna cosa, eu tamén te quero dicir que en política levamos falando toda a tarde, e de feito, xa aproveitando este tema, tamén dicir que a manifestación do día 12 de outubro se denostou porque era política, e iso decía xente que cobra por ser política, e te están dicindo que unha manifestación era política. E que efectivamente non hai nin pode haber unha manifestación que non sea política. Outra cosa que sea partidista ou non partidista, pero política ten que ser política. E esa xente cobra por ser político. É dicir, é así, estamos en esa. Bueno, nós tivemos que decidir, a ver, que aquí nunca se sabe moi ben cando tens que facer unha manifestación. O único que se sabe que non podes xogar o Madrid ou Barcelona. De feito, usemos a non nos dimos nin conta, era o último xoves de mes, era o día del pleno, non dimos nin conta. Decidimos ese día, ahora está comunicado a súa delegación de goberno, tamén hubo quen dixo por que non saímos do centro de saúde, está decidido con toda boa intención para non facer andar tamén moito a xente desde o Alto da Encarnación hasta a Alameda, non? A ver, habrá que lle guste máis e menos. Habría máis xente máis. Bueno, hai que facer o esforzo e ir, hai que facer o esforzo e estar donde hai que estar, cando hai que estar. Bueno, pues es que estamos de acuerdo aquí, nos estamos aquí, pero sobre todo, de que haya un culpable de que quiera privatizar para las sanidades, para el bolsillo, vale. Bueno, entonces yo pienso que lo tenemos tan claro, que solamente es por eso no sería digno que esa gente no se haya votado nunca. Yo pienso que sale, ¿no? Era que se haya votado. Sempre foron por sistema, verdadeiramente nunca estuvo un problema con unha médica, un médico ou unha enfermera. O que hai que decir que eu teño que felicitar aos profesionais da vida. Quero dicir que un caso moi curioso que me pasou estando a consultar un día no centro de saúde de Chapela, resulta que a doctora que me tocaba a mí, que a mí non me preocupaba porque non era augusta de nada, ninguna gravedade, e me quedei tan tranquilo, pero resulta que agardando a ser atendida había máis xente, había unha persoa, recordo unha señora con unha gripe que a pobriña estaba suando e chorando, e bueno, resulta que con esa doctora
que era unha moi boa profesional, sinceramente, se foron polo menos dúas enfermeras. E tardaron en chegar dúas horas. Claro, lógicamente, os outros doctores non atenderon aos pacientes dela, porque supoño que xa terían bastante cos deles. Entón, queria preguntarle aquí aos profesionais se iso se dá con normalidade, se é unha cousa que non está organizada de outro xeito, que haxa un doctor para urxencias que ao mesmo tempo poida botar unha man para outro tipo de necesidade no momento, pero que é un doctor ou unha doctora que poida facer ese traballo e non interrumpa as consultas coaquias normalizadas e xa dadas como feitas. Entón, que se supón que a doctora xa bastante traballo tiña que as súas consultas. Quería preguntarle se é normal iso. Alguén máis quere falar? Porque así, si alguén máis quere falar, que fale agora, contestades si vos parece e tamén pechar, non? Porque as cousas te digo un principio e o final. A ver, pues a ti, diré. Eu penso que para escutarme, como é, é todo un círculo orgulloso da medicina pública, porque é un tipo de enfermedades bastante mal, que é sempre un recibido, sempre de operar, a veces la cariño, con la unidad, que no se encuentran por ejemplo años atrás. Así es como que, por medio que antes se tiene un medio, incluso. En cambio, pasa ahora, donde son la unidad que es el mundo, es un maravilloso. Quero dicir que, claro, non temos recursos para atender o ordinario, é moi difícil. Estas cousas se cubren co voluntarismo e o esforzo dos profesionais. O que se fai en esos casos é ver se hai alguén que non pode agardar porque está mal e se pasa por urxente a outra consulta e se fai o que se pode, pero realmente eso é reflicte a realidade do día a día. Non temos recursos para organizar eso. O desexable, efectivamente, sería pues, que hubiera pues, un profesional que estuviera liberado dunha senda ordinaria para poder atender esas urxencias, pero que non damos para... Pero para si eso estaba xa mínimamente organizado. Bueno, vale, pues, vale. Vai chamando. Pues bueno, pues moitas grazas a todas e todos. Vémonos os xoves ás 8 da tarde no Alto da Encarnación, facer ese traballo de formiga, de ir avisando aos vosos veciños, amigos, levar o cal, levar a todo o mundo. Bueno, moitas grazas.